momento. Me dixeron que era por aquí a Fundición de Xoán Piñeiro. Ai, mira que casualidade. Xustín íbamos nós agora para lá. Ti non eres de por aquí. No, eu son da Coruña. Ai, xa me parecía a mí. Cuqui! Andan aquí a saber de ti! Ai, Ximena, estaba na espera túa. Gracias a nós que a truxamos, que andaba por aí perdida. Como vai a obra? Bueno, entra e vas mirando. Pois nós tamén entramos, que país a truxamos. Quanta atrapallada, non tú? A que quererá tanto muñeco? Por fin a figura de Lorca vai presidir Santiago de Compostela. O noso ben querido Lorca. Enganjoulo un Lorca. Vamos mirar que é iso. Vamos. Outro muñeco máis. A obra estará rematada na data prevista. Sí, sin problema. Retraseme un poquinho polo forno. Pero está preparado. Ai, tes un forno? Mira, non me podías cocer unhas empanadiñas que vai fer a comunión o meu neato? De paso, que antes o forno para meter o Lorca, xa metes as empanadas. Claro, e trae o relleno xa preparado. Son amigas túas. Bueno, coñecidas. Oh, vamos, aquí non pintamos nada. Bo, eu pensei que isto era outra cousa.